dicíais as nosas pandareteiras que casi non as conocían, porque son as que nos alegran as tardes dos luns. Entrar nesta parroquia e oír gaitas, panderetas, cantos, que suerte ter así esta alegría. E hoxe vexo tan guapas, tan elegantes. Cuidado que este cayó, que sea la de la suerte. Es la de la suerte. Te cayó la suerte. Bueno, pues entonces mirad, estas son as nosas pandereteiras e pandereteiros, porque tenemos dos barrones, a más que miramos, bueno, vanos a dar como eles seramos dicindo que nos va a cantar, pero todo o que canten será maravilloso, porque cantan moi ben e tocan de maravilla, o sea que se tocan todos os días ben, oxe, bueno, a ver, e yo. Bueno, pues nada, escoitamos vos que a xente non me quero escoitar a presentación, escoitamos. Boas noites. Somos Vento Mareiro e como digo, Perino imos tocar, pasar aquí uns 25 minutos, así, máis ou menos, imos tocar algunhas peciñas. A primeira follada do Miño, despois imos tocar o Maneo, e despois a follada de Narela, que é do grupo este famoso, Puxa dos Ventos. Despois hago unha ribeirana de Vigo, unha canción popular que se chove, unha follada de Reducido, e ao final unha de Taberna, o Gato. Bueno, alá imos. Bueno, quería decir que este repertorio, empezamos as clases en outubro. Este repertorio é novo de todo, o sea, casi todas as pezas son novas. Ela vai tocar sola a gaita hoxe para tocar cas pandeiretas e co tamboril ir aumentando instrumentos. Bueno, ainda algunhas peciñas non están moi... Pero bueno, pouco a pouco, como nos pillou isto, levamos un mes e medio de clase, o sea, 5 clases ou 6, na máis. Entonces, vale, non lo teñades moito en conta.
Ahora imos tocar a de Se Chove. Veis Se Chove.
compañías Vento Mareiro. Felicitámoslas e animámoslas a que sigan ensayando, tocando así, porque eso es un Ya fenómeno. que le animamos a ser Alegre. moi ben. Moitas gracias. Vamos ter que comprar unha estantería con poñendo arriba. Pois sí, non hai Facemos problema. varias cousas. Facemos varias cousas. Facemos varias cousas. Este é a etiqueta de identidade. Ai, que bonito. Bueno, acabóusenos un género e agora empezamos con outro. Este moi alegre, o outro máis alegre ainda de outra maneira. A música é así de variada e de rica. Dá para todo. Vale?